Pois non sei, estou a verdade que pensando en algo e a verdade que non sei como resolvelo. Viaxantes e vixiantes do Museo Musical, pero neste caso no Museo da Aprendizaxe. Benvidos e benvidas, neste caso ao primeiro vídeo deste curso. En que vai consistir? Pois agardade, porque a continuación volo conto. Bueno, e como xa falamos, eu creo que unha localidade só é o conxunto de ventás que ten unha casa, verdad? É unha localidade, digamos que a localidade e xunto a súa contorna conforman un municipio. Ata aquí sí, non? Correxídeme se me equivoco, bien. E un municipio está sempre dirixido e gobernado por un presidente ou presidenta, creo recordar. E a súa vez, ese presidente e esa presidenta ten ao seu lado a uns axudantes traballadores que se chaman concelleiros e concelleiras. Está ben isto? Non sei, contestade. E agora non sei, ben sabedes que teño a cabeza así un pouco regular ás veces, pero xa sabedes como funciono. É que son o vixiante maior deste museo musical, viaxeiros e viaxeiras. Quero que me digades algo, agora fagovos unha pregunta. Citádeme ou nomeádeme polo menos 3 servizos municipais que pode prestar un concello. Dígovos eu, douvos unha pista, por exemplo, o Servizo Municipal de Limpeza. Unha nova fase neste vídeo. Atención, vouvos mostrar un conxunto de imaxes que van a aparecer aquí e teredesme que dicir que significa. O primeiro de todo, cada unha destas imaxes teñen que ver con unha sinal viaria. Xa sabedes que as sinais viarias son as que están pois nesas vías e canles de comunicación. Primeira imaxe, esta. Que significa? Segunda imaxe, esta. Terceira imaxe, esta de aquí. Que significa? E por último, unha difícil. Esta é a cuarta imaxe. E atención, vixiantes e visitantes do museo. Vou vos deixar aquí unha breve actividade para quen queira de vós que a realice nos seus fogares e despois que a traia á clase e así pois que as poña. Aquí vai o reto. Olle, se conseguimos realizar esta actividade, directamente gañaredes algo. En que consiste? Colleredes unha caixa de zapatos, abrirédela e colleredes e recortaredes a súa tapa. Sobre esa tapa intentaredes representar con plastilina pois unha cidade, unha vila, a vosa aldea, o voso pobo, etc. Cousiñas simplemente que aprendemos durante o transcurso desta unidade. Deixade voar a vosa creatividade e a ver con que nos sorprendedes. Ata o próximo vídeo.